non teño ningún problema en estar en segunda ref e facelo moito mellor que este ano para que o ano que ven pois, se den o paso a dar outro salto máis no fútbol. Eu vou intentar que seña máis rápido do que debería e tamén ter a sorte de poder ir ao ano que ven a un equipo e poder seguir nesta dinámica e demostrar que estou para xogar nunha categoría superior e chegar antes ao fútbol profesional. O primeiro que queremos que nos contes un pouco é como comezaste ti no fútbol. A verdade é que foi aquí neste campo, estaba moi nervioso, de feito nin o sabía, por eso me puxen tan nervioso. Bueno, xa supongo que sabes esa anécdota. Eu salín do colegio e de repente cheguei a casa e díxome meu pai: "Hoxe vamos ir ás 4 ali ao Roca, que vamos aí, hai unhas probas para empezar no equipo do Villalbés e vamos ali, non lle digas a mamá". E pois viñemos e eu estaba moi nervioso, xa a ver como é e tal. Eu sí que xogaba moito na plaza, no colegio cos amigos e sí que foi un día especial e que o recordarei toda a vida. É certo que tua nai quería que tocaras, que foras músico, non? Ou que tocaras un instrumento? Sí, miña mai, cando meu pai máis eu víamos partidos de fútbol, non lle gustaba moito o fútbol. E a día de hoxe non lle gusta o fútbol, pero está a morte comigo. Ven a verme agora neste caso a Carballiño fin de semana tras fin de semana cando xogamos na casa e daquela sí que non lle gustaba moito, tampouco pensaba que a día de hoxe podía estar aínda xogando ao fútbol e a meu pai sí que lle gustaba moito, tamén por eso me declinou o meu pai por meterme no fútbol e miña mai non tanto, pero sí que quería que ou que tocase o piano ou que fora a clase de natación, outro deporte máis que lle gustara a ela. Nada, un pouco recordos que tes desa etapa na base do Villalbés, ao final foi eso, de biberóns pre-benxamíns ata cadete de primeiro ano. Non sei, sí. Estás dicindo que aquí marcache moitos goles, pois supoño que son sobre todo bons recordos desa primeira época, non? Sí, penso que daquela ainda non había biberóns, foi en pre-benjamines, o meu primeiro ano, e ata cadete de primeiro ano, que en cadete de segundo fun xa ao Deportivo. Eu penso que a das mellores etapas da miña vida, porque ao final empezas a xogar ao fútbol, empezas a xogar cos amigos, vas tamén á selección lucense de Alevín, vas á selección gallega, donde aí fíxome lucirme un pouco máis e foi cando tamén o Depor deu o paso de ficharme e os mellores recordos son poder xogar cos amigos e poder xogar fases de ascenso con eles, incluso viaxar con eles por objetivos que tiñamos de salvarnos ou de meternos en playoff e os goles que metín que ahora xa me costa un pouco máis. Porque non xogabas na mesma posición, non? No, daquela xogaba dianteiro puro, era balosa a esquina da área e a pelealos. Houve un ano en Benjamín de primeiro ano, penso que foi, que empecé a xogar de porteiro e Ruiz, o que foi presidente do Villalbés, díxome tú para arriba. Puxeme arriba. Por iso paras agora de todo? Sí, paro bastante, de feito a roja deste ano foi un paradón, de feito. Pero daquela sí que me gustaba moito, tirábame como un animal, facía palomitas, había un portero que se chamaba José Ángel, que era o portero do Villalbés, que era para min o meu ídolo daquela, e Cañizares tamén, pero despois xa preferí xogar arriba e meter goles. Vingo da rutina esta do xeo, dende os 12 anos, estabas aquí aínda, non? Estaba aquí aínda, sí. Sí, era infantil de cando chegou, bueno, non sei se conoces Paco Corredoira. Sí, é un xogador que xogou fútbol profesional, entón o fútbol profesional ao final sabes os teus hábitos, sabes como poder conseguir o objetivo, que ao final o objetivo de calquer futbolista é poder chegar ao nivel profesional, segunda A, primeira división, e el sí que era un xogador que se cuidaba moito. El foi unha das persoas que máis influiu na base, non? Sí, sin duda foi o entrenador, e xa non como entrenador, é como persoa e como un pai para min ahora mismo, porque tamén chegou nun momento difícil no que perdín a meu pai e xusto chegou ese verán, 2 meses despois, e xa a partir de aí foi como un pai para min, e a día de hoxe é un pai. E enseñounos así, foinos entrando, tedes que facer isto, ir facendo isto, mes tras mes metíanos unha cousa nova. É
un hábito que foi o do xeo. 2 días antes dun partido, cando levas toda a semana de carga, pois meterte en xeo para chegar ao partido coas pernas regeneradas. Desde aquela, pois fai o día de hoxe. De feito, no Arenteiro, xusto había un cubo perfecto para poder facelo, e todos ou a maioría do equipo, pois eu facía e preparaba, e o equipo metíase. E viñanos ben. Non había ningún que aproveitaba para meter o vaso un par de algún gustaríalle, pero daquele momento non era o día indicado. É iso, como que el infunde unha serie de hábitos, pero despois tamén hai unha concienciación persoal, o de non comer chocolate, o de non sair de festa, claro. Non sei se dende os 12 anos había tanta concienciación, pero sí conforme... Claro, el foiche metendo esos hábitos, pero non salían sempre, claro, con 12 anos sí que intentamos facer 2-3 días antes do partido, pero despois durante toda a semana, además a min como me gusta o chocolate e as lambetadas, pero sí que a día de hoxe sí que me quero comelas, pero non as como. Sí que agora un pouquiño no brao, sí que lle meto un pouquiño de diferencia para poder tamén descansar un pouco o corpo e desconectar do día a día durante o ano, pero durante a temporada sí que non o fago. E de feito este ano con Pol Bueso, ao final sempre te miras nos que máis arriba xogaron, nos que saben sufrir, nos que saben traballar, nos que se esforzan. Para min Pol é un exemplo, día a día ademais. E preguntas, joder, tal, como faz, non sei que. No, pois yo sí que como chocolate. E dixe, logo que chocolate comes? E dixe, nada, o de máis de 85% de cacao. E valo comprar e dices, este non hai chocolate. Este non hai chocolate. Botas de azúcar e chocolate, claro. E nada, comí nunha vez e nada máis. Entonces, nese movimento de selección gallega, que foi o que me deu un pouco o impulso para poder ir ao Deportivo, xogamos ese ano tamén aquí no Roca, en Abegondo, contra os cadetes de primeiro ano, que era o cadete de B, nese caso, do Deportivo, e tamén fixo un bon partido, entón eu penso que foi o impulso para poder que o Depor contactara comigo. Imagino que ti nese momento, que xa confesache bastantes veces o teu amor polo Deportivo, sí. Era... A verdade é que para min foi unha ilusión moi grande, uns nervios tamén de dicir, ali van ser moi bons, a ver como rindo, estou acostumbrado a ser aquí, sabes, o que destaca e tal, e ali van ser como a min, e igual non destaco tanto. E a verdade é que co grupo que fixemos e cos amigos que teño agora desa época, pois foi moi fácil adaptarse. Nese ano coincidín con Boedo e Mosquera, e tiñamos aí un apodo que era, en vez de BMW, pois era BMW de Víctor Emil, era Boedo, Mosquera e Víctor. Vaya tres. Son xogadores con moito talento, moito nivel. Nese ano xogaba eu na dereita ou na esquerda, íbamos alternando o dianteiro, depende do partido. Penso que metimos sobre 26 goles Boedo, 25 Mosquera e 24 eu. Unha barbaridade ao final. O seguinte ano en Juvenil B xa acabei xogando de extremo dereito. En Juveniles de segundo ano, en pretemporada, estaba Iago López, que ahora está no Mirandés, lateral. Entonces lesionouse nun partido, era un partido amistoso, un partido dun torneo, penso que era. Xoguei ese partido de lateral dereito, e fíxeno con tan mala sorte de que o fixen ben e a tomar por... E fíxeno bastante ben nese partido, e empecé a entrar de lateral, e ata o día de hoxe. Contactaron comigo, o Depor, viñeron a decirme que este ano íbamos a ser 3 laterais no Juvenil División de Honor do Depor, e que creían que estaban capacitados para poder dar o salto a terceira división, que nese caso iba a ser o Laracha, que en teoría era o Depor C, iba a facer un convenio, e non o dudei, a verdad. Sí que a día de hoxe igual sí que me volvería a gustar xogar esa Liga de División de Honor, que é bonito, é un recordo moi importante, pero tamén penso que entrenando ahora mismo como entrenei ao juvenil de Gallega do Arenteiro, sempre lles digo que as categorías inferiores non son nada que ver co fútbol senior. Home, que por máis xogando de lateral, por exemplo, non é o mesmo defender a un juvenil por moi bo que sexa ou por moi división de honra que sexa, que ir a terceira fútbol a competir, claro, un salto de evolución moi grande, iba a ir un ano adiantado aos meus compañeros ao final, porque ao final sí que en división de honor tes equipos moi bons, pero eres o Depor e ganas moitos partidos moi sobrado. Si que hai 3, 4, 5 partidos que son... Para curtirse tamén a nivel físico. A nivel físico, claro, competir xa, porque é o que vas facer a partir de salir de juveniles. Eu penso que me adaptei moi ben, e o seguinte ano volveron a dar a opción de poder estar no Laracha, que xa era
un filial, porque podías ir co Fabril e todo, e fixo un ano moi bon que estaba Óscar Seixán de entrenador, e xoguei absolutamente todo tamén, sentime moi importante outra vez nese club e con ese entrenador. As últimas xornadas pois deron unha oportunidade de poder debutar, e ainda encima de poder gañar en Abegondo, co Fabril, ante un Navalcarnero que estivo moi ben o partido. Logo falaremos de futuro, pero hai que facer a pregunta, xa que estamos falando do Dépor, imagino que che gustaría volver nun futuro ao Dépor. O Dépor, é que son do Dépor, e seguir sempre do Dépor, e se eles me queren para xogar perfecto, se non seguirei sendo do Dépor igual, e sí que sería unha ilusión moi grande volver a vestir esa camiseta. Igual son os teus 2 mellores anos no fútbol, porque consigues un ascenso e un obxectivo un ano. Sí, a verdade é que sales do Deportivo e como digo sempre, fora do Depor fai frío. Pensas que fai frío, e xusto, chamoume Fran Justo ese ano, di que vai a confiar, que vai facer un equipo, que un gran equipo para intentar conseguir o ascenso, que vai ser o objetivo. Ves a súa trayectoria e ves que é un entrenador ambicioso e con ganas de crecer, e decides tirar a Arenteiro e consigues o objetivo, que conseguir un ascenso. É moi difícil e vámoslo valorar sobre todo co paso dos anos, xa o decían ese ano, e o seguinte ano xogas en segunda federación, que xa é a nivel máis elevado, e o objetivo era salvarse e conseguirímoslo ao final con creces, e que nos costou un pouquiño ao principio, pero o equipo creceu moitísimo e a día de hoxe eu penso que o Arenteiro está preparado para grandes retos. Aprendiche moito sobre todo conceptos defensivos con el? A verdade é que aprendín demasiado, sobre todo en ter a calma de estar tranquilo, de cando van as cousas mal, estar tranquilo. Mais de aprendelo tamén con el, aprendín dos veteranos como Portela, de decir, calma, estamos ahora mismo nun momento difícil, vamos a ter calma. Ao final, cando xogas con xente joven, con inexperiencia, fan o mismo que a ti. En momentos difíciles é difícil adaptarse á situación. Eu penso que a día de hoxe, en momentos difíciles, sei adaptarme gracias ao Arenteiro en conjunto. Espiñedo, é a primeira vez que xoguei nun campo con tanta xente, con tanta afición, con tanto abucheo aos rivales, e a verdade é que vas ganando un 0 cando xogas en Espiñedo. Fora da casa costas un pouco máis, pero que ainda encima, fora da casa, veñen a Salamanca, veñen ao último partido e veñen sobre 100 personas, que eso é un nivel moi alto de afición. E despois, claro, a parte de toda a base que está formando agora, do filial, do femenino, van a incrementar tamén directores deportivos na base, e tamén está Fran Justo coa súa base, con Germán, con toda a base que trae do Ourense, que eso dá anos de que xa sabes como xoga Fran, xa sabes como é. É a forma de facer crecer un proxecto. Exacto, é así, eu penso que é así. Eu penso que esta camiseta é a que máis me gusta do Arenteiro, é a que máis me gusta porque xoguei contra un ídolo. Eu, por exemplo, en Instagram, nas redes sociales, sigo a Cristiano, Neymar, Messi e a Gallá. E xusto cando estamos na tele adiante a ver quen nos toca na Copa do Rei, e sale o Valencia, digo, hostia, isto é o mellor que me pode pasar, Gallá, vou xogar contra Gallá. E entro no perfil de Gallá, porque igual, claro, pensas que ao mellor Soler, Guedes, Gallá non vai vir ao Espiñedo a xogar. Entonces entro no perfil de Gallá, miro quen está seguindo e pareceme que está Pol Bueso, que Gallá sigue a Pol Bueso. E digo, hostia, voulle falar a Pol, por si non ven Gallá ao Espiñedo, que me traiga unha camiseta. E xa tiña contactado antes Pol con Gallá para que si non viña, que me trouxera a camiseta. E ao final veu, puiden xogar contra el, fixe unha xogada bonita, verdad? E competí moi ben contra el, e foi un gran día que recordarei para toda a miña vida. Esta camiseta así que non a dou, nin a regalo a naide, e vai quedar o recordo. Nin por cartas. E o peor é que a pouco máis casi eliminou Valencia e non chega a final da Copa do Rei. Igual o pasa atrás tamén, era un negro moi alto o día que había. Era moi alto. A día de hoxe volvería a tirar. Fijo. Se a meto é a hostia.
non teño ningún problema en estar en segunda ref e facelo moito mellor que este ano para que o ano que ven pois, se den o paso a dar outro salto máis no fútbol. E vou estar un paso máis cerca do objetivo. Non sei se eso que se falou do preacordo co Pontevedra, se podes contar se era certo ou non. No, sí que había un interés. Toni, pois gusto, yo conocíame, xogou en segunda ref este ano Pontevedra, entón ao final ves os partidos, analizas os rivales e ves que Vítor Emil estuvo moi ben no Arenteiro. E sí que igual lle gustaba, pero non houbo ningún preacordo, ningún contrato, ni nada. E de feito, a día de hoxe, eu penso que ficharon a un lateral. Ángel Bastos. Sí. Adestraste este ano juvenil do Arenteiro. Sí. Cando acabe a tua carreira, queres ser adestrador, gustarías de ter a opción no equipo que fuimos de levar un equipo de base ou como queres facer? Sí, pero como dixen antes, no meu día a día son moi meticuloso, quero facer todo moi ben, entón ao final son das persoas que se estás a dúas cousas, sí, tens que facelas moi ben. Sí. Eu se non fago unha cousa ao 100%, prefiero non facela, entonces quero dar un paso máis no fútbol, e penso que para dar un paso máis no fútbol é perder o ser entrenador, pero claro, xa tuve esa experiencia para cando me retire no fútbol, estou seguro de que se non é de entrenador, pois ser de preparador físico ou de director deportivo ou de ojeador ou de representante ou o que sexa, pero eu quero seguir vinculado ao fútbol porque me gusta e gustoume desde pequeniño e quero estar toda a vida no máximo que podo. E que estilo ten Vítor Emil como adestrador? Amarrategui ou...? No, gustalle que os laterales non suban moito porque penso que sempre teño que ter un equilibrio, sí que me gusta que un lateral suba, pero outro ten que equilibrar sí ou sí. Sempre quero ter 4 xogadores mínimo por detrás do balón, 3 máis 1, e a defensa de 4 ou 4 máis 1, sempre que o equipo esteña equilibrado, pero que tamén ataque, que me gusta que ataque, que o meu equipo sepa atacar. Twitch ahora mesmo xa non foi un pasatempo, foi porque na cuarentena eu de pequeniño non tiña PlayStation ni nada. Entón na cuarentena, xusto antes da cuarentena, eu non sabía que iba a ser a cuarentena, entón comprar ese ano a PlayStation. É un día de ver a Ibai, de ver a toda esta xente que dices, hostia, pero si esta xente é a hostia. Intentei non facer eu, pero por pasar o tempo e por estar aí. E ao final é o que che digo, se non o faigo ao 100% non me gusta. Facía por pasar o tempo. Pero algo sacacho, non? Eu me suscribí. Sí, houbo bastante xente que se suscribiu e tú dache carto, se o faz diario, pero claro, non era regular, non facía un día porque sí, porque xogaba, outro non, outro sí, unha semana non, un ano non, o verao siguiente sí, e a día de hoxe non o faigo, foi por pasar o tempo. Bueno, un placer falar con Vítor Emil, agardemos que a seguinte vez que falemos sexa eso, polo menos un salto máis, non digo xa profesional, pero oxalá. Nada máis, que moitas grazas por ver o vídeo, que vos suscribades, non sei se queredes decir as palabras. Sí, sobre todo darvos a vosas gracias por poderme pasar este tempo tan que me divertín, que pasei ben, fixemos unha entrevista, xogamos, tiramos, perdín e nada, que teño dous amigos aquí que son a hostia. Imos volver voando. Grazas!